4 de orden do día. Proposta de alcaldía. Redactado polo enxeñeiro don Baltasar Pujales o proxecto da obra de acceso e pavimentación Rúa Enguieiros e atendido que no expresado proxecto se sinalan determinados terreos como de necesaria adquisición para a realización das obras, según informe do aparellador municipal, cuya execución consideras necesaria como dotación pública para completar a urbanización da dita rúa, incluída no suposto 1 do artigo 167 da Lei 9/2002, atendendo que as obras comprendidas nos plans de obras e servicio local levan aparellada a declaración de utilidade pública e a necesidade de ocupación dos terreos e edificios neles comprendidos a efectos da súa expropiación forzosa, conforme dispón o artículo 94 do Real Decreto Legislativo. ...781/1986 de 18 de abril y artículo 10 da Lei de Expropiación Forzosa, informados por Servicios Económicos e Xurídicos, propoño ao Pleno aprobar o proxecto da obra de acceso e pavimentación Rúa Enguieiros e iniciar o correspondente expediente de expropiación forzosa a 30 de xaneiro de 2006. Bueno, eu unha vez máis, e isto se trae a pleno, xa se truxo a pleno anteriormente, suspendeuse, parece que o alcalde deu consentimento, digámoslo así, para tirar como este proxecto adiante, non? Xa anteriormente deu o consentimento, que pasa que como eu non tiña en ese momento instruccións precisas ao respecto, pois por iso eu retirei. Bueno, entonces eu quero outra vez máis información, e a miña información é saber cales son os acordos aos que chegou o señor alcalde con unha parte dos veciños da zona, e cal foi a razón pola que non se lle comunicou a oposición estes acordos. Eu digo yo porque se presentara días antes, e non o día antes do pleno anterior, un escrito por parte de unha asociación de veciños dicindo que se cumpliron unha serie de acordos, e unha vez máis a oposición non se enterou. E me gustaría saber cales son eses acordos e que foi o que se acordou. Non gustaría saberlo, porque creo que é importante. Eu che vou dicir unha cousa, Ignacio. A mí o que me parece increíble é que se traen aquí puntos a orden do día, que se traen puntos a orden do día, e resulta que cando se solicita información, se diga por parte do presidente alcalde, en este momento alcalde de funcións, que non se entera, di entrevistas, posibles entrevistas que tuvo, o alcalde, co consellero, ahora non se entera entrevistas que ten, ou acordos que ten, o alcalde cos veciños, isto non pode ser. Estamos actuando sin un tipo de criterio. Quero saber que se falou con os seus veciños. Pois tendrás que preguntarlo ao alcalde. Pero vamos a ver, tú ves a pleno. Vamos a ver, tú ves a pleno. Vamos a ver, tú presentas estos puntos no pleno, normal é que preguntas. E esta pregunta xa foi feita no pleno anterior. Esta pregunta foi feita no pleno anterior. Mas foi tramposos. Esta pregunta foi feita no pleno anterior. De todos os xeitos, o que temos claro é que dentro do BNG sabemos que non somos culpables do enquistamento da apertura de Enguieiros. Históricamente, o PP tivo tempo e maiorías absolutas dabondo para poder rematar esta rúa. Sin embargo, preferiu complicar o proceso cunha compravenda acompañada de afeccións en unhas condicións que xa denunciamos dabondo no seu momento. Por outra parte, nas dúas últimas legislaturas, tanto o Partido Popular como Iniciativa Veciñal do Baixo Miño non somente enquistaron, paralizaron o proxecto de apertura, sino que o encedellaron a situación cunha modificación puntual que non melloraba o proxecto e si o facía máis caro para ampliar os terreos afectados. Todo isto sin ningún tipo de xustificación e argumentación. De feito, a día de hoxe non se deu nun como argumento lógico para facer aquela famosa modificación puntual. Con todo, o Partido Popular, a verdad que sorprende na Comisión de Urbanismo do 26 de agosto de 2003, cambiando o seu criterio, cando nos llegamos a solicitar, e logo así lle dixemos, en todo caso, que llegamos a Noraboa, e sin máis preámbulo accede a apoiar o que aparece reflexado no plan xeral de urbanismo.
E aquí é onde aparece a situación máis absurda de todo o proceso. A situación máis absurda de todo o proceso. Ábrese unha campaña na que resulta que os culpables de que non se abra Ingenieiros é a oposición. E creo que a oposición daquela era o conxunto de dous partidos políticos que tiñan que non estaban en maioría absoluta. Pero, sin embargo, éramos considerados os culpables de que non se abrira Ingenieiros. Surgindo así, nos así o vimos e así o denunciamos diferentes veces, surgindo así unha guerra interna entre o Partido Popular e Iniciativa Veciñal, porque, claro, uns querían que se abrise según unha modificación puntual e outros, cambiando de criterio, quixeron que se abrise como manda hoxendía o Plan Xeral de Urbanismo. Que quede claro para todo o mundo, quede claro para todo o mundo que a todo isto o BNG acudiu a isto como un auténtico convidado de pedra. Estaba sorprendido, realmente sorprendido pola actuación que estaba facendo o grupo de goberno. Ou seja, se enfrentan entre eles e logo resulta que a culpa é da oposición. O peor de todo, que nos desde logo que sempre solicitamos, non sempre solicitamos que se abrira Ingenieiros acordo á lei. A lei, a unha lei que está aí, que é o Plan Xeral de Urbanismo, e é o que hoxendía ten rango de lei, e non hai máis. Iso foi o que sempre dentro do BNG se defendeu. E foi sobre todo algo que foi aprobado por vostedes, por moitos dos que están aquí neste pleno da corporación. E que por un momento, durante unha época, foron bastante incoherentes. Para rematar, quero decir que os auténticos perxudicados de toda esta situación, que son os veciños do barrio da Cruzada, siguen sen ter unha saída digna para o porto. Por outra banda, tamén quero solicitar aquí que se contemple. Botamos de menos no proxecto, máis que no proxecto, botamos de menos un proxecto paralelo para a rúa de San Caetano, xa que a falla de Beirarrúas e a mellora do firme fanse necesaria mellorar. É dicir, hai que colocar Beirarrúas, hai que mellorar o firme, debido sobre todo que unha vez se remate a obra, se isto de verdade se vai acabar facendo, porque este outro acordo que xa segundo e terceira vez que ven a pleno, hai que ter en conta que aí vai haber un incremento de tráfico e, evidentemente, os incrementos de tráfico ten emparellados por, bueno, situacións de peligro que se teñen que subsanar precisamente, pois eu creo que con un proxecto de Beirarrúas para esa. Eu solicito, e en todo caso, o equipo de goberno que atenda a petición do bloque, neste caso, de intentar acompañar, na medida do posible, pois iso, un proceso de urbanización na Rúa San Caetano. Non é fácil falar deste asunto polo complicado ao longo do tempo, pola complicación que se ten dado ao longo do tempo, e porque cada vez as posturas seguramente están máis enconadas. É un exercicio para nós de masía, seguramente, de decir que o que vai facer Iniciativa Veciñal neste punto. O pasado día, como todos sabemos, levantouse, sin decir ninguna razón de por que se levantaba. Pois igual dá por votar a favor. Se foran razonables, cousa difícil, o normal é que votaran en contra deste punto. E se fora así, señor alcalde en funcións, deberían falar agora, porque non sería unha proposta do equipo de goberno que está en privada mesa, senón sería únicamente unha proposta por parte dun grupo do Partido Popular. E digo porque nos agradaría, de verdade, saber que o que pensa a Iniciativa Veciñal deste punto no tempo en que lle toca opinar. E aquí hai, desde o principio desta legislatura, algo non escrito, pero que se leva facendo así, é que os grupos van participando de menor a maior representación. E dado que neste punto, esa digo, é facer ese exercicio máximo, presumiblemente o señor Farínez vai votar en contra e non vai a sustentar a proposta do equipo de goberno, sería bo que falara agora, a non ser que nos diga que vai a votar favorablemente a proposta, que sea un membro máis do equipo de goberno e que, por tanto, fale dentro do turno que lle compete como equipo de goberno. En primer lugar, como grupo político, temos a nosa opinión sobre o tema. Vamos a manifestar a nosa votación, a nosa intervención. É un tema no que non coincidimos con o Partido Popular, xa non xa clariño, pero creo que tamén dentro do mesmo grupo popular hai concelleiros que tampouco están de acordo. Por lo tanto, nos vamos a intervir cando nos corresponda como grupo.
e non estamos de acordo porque creemos que desde fai moitos anos os veciños están en espera de que se abre ese diálogo, pero que se abra como estaba trazado. Creemos que con este actual trazado, que non resolve niñun problema, pero que o único que fai é un enfrentamento coa maioría dos veciños en esta zona, ten como engadido unha serie de errores que van dende a presentársenos neste pleno uns titulares dos diarios. Deixar claro que na relación dos afectados aparecen os titulares, hai errores de cálculo permanentes na maioría das medicións, non se perfilan todos os retranqueos no plan que aparece, pero que amais o proxecto que se vai a presentar hoxe non ten nin data de entrada na Concello da Guarda. As valoracións que se fan aos afectados, é iso que pon valor actualizado, con data 3 de xaneiro de 2006, fai poucas datas que o aparellador municipal foi a unha reunión para outro tema de expropiación, como é o caso da Figueira, e donde as tasas e os valores de expropiación que lle marcou a propia Xunta lles triplican como mínimo os valores que aparecen aquí. Pero non solamente iso, eu creo que este é un problema que empezou mal e posiblemente termine peor. É un problema que empezou mal porque creo que hasta no tema da adquisición das parcelas ou da parcela final se fixo con moi pouca claridade. En este momento non solamente se busca ou non pensamos que solamente se está buscando é a solución para unha persona e non a solución para o problema que teñen os vicinos ali na zona. Por lo tanto, non estamos moi claro que nos vamos a votar en contra deste proxecto que se nos presenta, deixando claro que estamos a favor da apertura de inquieiros de maneira recta, e creo que os veciños afectados neste momento en bastantes ocasións demostraron que estaban a favor de que saberen en línea recta no momento en que puñen a disposición do concello as parcelas sin costo niñón. Por lo tanto, non hai encarecimento, como se acaba de dicir, sino ao contrario, creo que nos vai salir moito máis caro desta maneira, e ademais solamente se lle dá solución a unha persona en contra do resto dos veciños que viven na zona. Fala de valores, que evidentemente pues non habería nada que valorar se hubiera acordo cos veciños, por menos non habría nada que valorar vía proxecto ou vía xurado provincial de expropiación, que será o final que determine cual é o sustituto das parcelas. Le digo isto porque é normal que lle preocupe iso, a nos tamén nos preocupan os precios e nos preocupan que a solución do problema pudera ser a mellor das posibles, da mesma maneira que nos preocupou no seu momento que aquela solución tan bonita que vostede proponía que consistía en eliminar a parcela de un determinado propietario, esa sería ainda moito máis cara, porque evidentemente a expropiación desos terrenos, que a posibilidad edificatoria que teñen, sí que sería verdadeiramente cara. Pero a vostede lle interesan as cousas, algunhas cousas lle interesan para leválas a donde vostede lle convén e outras non lle convén. E quixera decir, en segundo lugar, que desa parcela que se fala tanto e que non sempre procuramos evitar falar da parcela e nunca do propietario, ao revés que vostede. Esa parcela seguramente vai a quedar eliminada no 70, no 75, no 65, nunha gran maioría, porque o resto vai a ser un terreo público que disfrute para todos. O que vostede, a pretensión que puña por riba de cualquier outra, era que desaparecera absolutamente a parcela, sin pararse a pensar si iso era bo ou malo para os veciños, si era bo ou malo para as arcas municipais. O caso era ir a por esa parcela. E nos, desde logo, que non partimos de esa premisa. Nos partimos, da necesidade que hai de abrir inquieiros, e de abrirlo canto antes, porque, entre outras razóns, hai unha subvención que se pode perder, e que me corrixo, señor alcalde de funcións, se non se abre inquieiros inmediatamente. Dous, solo hai unha legalidade. Non é a legalidade do señor Fariñas, non. É a legalidade do plan xeral. E o plan xeral, ás veces, ten cousas boas e ten cousas malas. Por certo, un plan xeral que o Grupo Municipal Socialista non apoiou no seu momento, pero que é a figura que está aí, que ten errores, seguro que moitos,
A nós hai moitas cousas que se levan executado aquí na Guardia de acordo co plan xeral e que non nos gustan ni nos gustarán. Pero é o que temos. O que non pode ser é que cada quen pinte o seu plan xeral na cabeza, que teña o seu propio plan xeral, e que vai administrando según convenha. Non, non. Hai un plan xeral que ten unha determinación e esa determinación é a única que nestos momentos se pode cumplir. E por riba de cualquier outra consideración, é dicir, por riba da iminencia de poder perder a subvención, por riba do plan xeral, é que hai outra determinación que é moito máis importante, que é a necesidade que teñimos veciños da Cruzada de que se abra ese inverno. Porque que senón, hasta cuándo vamos a estar? Porque é que eu non quero pensar, nos nunca nos explicamos, nunca nos explicamos, ustedes sí seguramente dan algún tipo de explicación, a tanta e tanta reunión cos supostos afectados por a Rubén e ellos. Tanto vostede como o señor alcalde. Vostede que outro día se levantou no pleno, tanto unha gran sensación de autoridade, nos chamamos cobardía, e o señor alcalde que non sabemos que opina deste punto, porque nunca tuvo a roxa e a valentía para poñelo en tribales. E miren, vostedes son o grupo de goberno do Concello da Guarda para ben ou para mal. Son o grupo de goberno do Concello da Guarda porque así o quixeron no pleno de Constitución, senón non haberse votado. E o alcalde e Alonso Rego porque vostede quixo. E cando dentro de unha familia, cando dentro de un grupo, hai disfuncións tan importantes, o mellor é que cada un se vaya por o seu lado. Pero iso pasa nos matrimonios. É dicir, antes de ir a sillazos, e de poñer a situación moi perigosa para os que andan arredor, o mellor é que cada un se vaya para o seu lado. Pero vostede quere estar as duras e as maduras. E niso non é vostede o culpable. Niso é o Partido Popular. Niso é o Partido Popular que lle ten transixido ao longo de todos estes anos todas e moitas máis. A última, a do pleno anterior. Pero bueno, iso é o que nos toca aguantar. E nos, non é exercicio de responsabilidade que non debería de tocarnos porque os responsables de gobernar son vostedes. E ata non fai moitos meses sumaban 9, que ahora xa non se sabe nin siquiera canta suman, outro día acabaron sumando 5 despois da espantada que se deu. Despois disso, tuveron 6 anos para resolver. O que pasa é que como tiñan posturas diametralmente opostas, e vostede lle contaba unhas cousas aos veciños, e o alcalde lle contaba, non sabemos nin siquiera que coño lle contaba, así chegamos a isto. Pois mire, nos nun exercicio de responsabilidade, cumplindo coa legalidade vixente, entendendo que é necesario abrir inguiros cuanto antes, porque entre outras cousas tampouco queremos perder a subvención, llevamos que decir sí a este proxecto. Llevamos a decir sí a este proxecto, que era o que lle tocaría decir a vostede, sendo grupo de goberno. O que pasa que vostede sempre sabe nadar e gardar a roupa, pero bueno, iso non é un problema seu, é un problema de quen lle consinte facelo. Contra? Abstencións? Que me abstenime porque parte familiar e que... Bueno. Ahora se dixo. Punto 5, mocións. Por favor, silencio. Nunca falan con os pequeños. Guarden silencio, por favor. Pues que falar. Guarden silencio, por favor. No, no, hay un sistema de aquí de la vergüenza tenía que tela. Falo que me la gane el hijo.